Esa solvencia é a garantía da confianza. E un país solvente xenera confianza. E a confianza xenera postos de traballo, xenera investimentos e xenera competitividade da economía. Quixera agradecer hoxe a confianza de Nestlé na economía galega. O recente acordo estratégico firmado entre a Xunta de Galicia e a petrolera mexicana Pemex, a cuarta petroleira do mundo, e hoxe a constatación de que Nestlé volve a apostar por Galicia, sendo Galicia o centro mundial de produción de leite condensada da compañía, acreditan, sin ninguna dúbida, que as compañías están entendendo o esforzo da Administración Pública galega pola solvencia e pola xeración de confianza na economía.